Os concellos galegos e a súa veciñanza acusaron con moita dureza a crise económica que aínda non se ve cando vai rematar. O desleixo e os recortes da Xunta afectaron as principais competencias das corporacións locais. A discriminación e o clientelismo xa eran crónicos antes e agora vense agravados. O ensayo Educación Democrática e Barbarie, de Xaquín Álvarez Corbacho, pon en evidencia os métodos da bella política do caciquismo que intercambia favores por votos. Por exemplo, os gobernos, os concellos gobernados polo PP, recibiron o 92,3% das subvencións da Xunta. Máis claro, imposible. En as fusións seguen coa bella cantinela. A verdade é que nin se agochan reforzando o poder das diputacións a través do goberno central sen que a Xunta a día de hoxe achegase nin unha sola actualización da Lei da Administración Local de Galiza. Cubriron a primeira papeleta do seu goberno coa fusión dos concellos de Oza e Cesuras, onde o propio alcalde se lles plantou nos medios de comunicación co habitual que hai do meu, porque do prometido ao conseguido sabemos que nada de nada. E agora, xunto antes das eleccións, volven a poñer o espantallo dunha nova fusión Cercedo-Cotobade. Miren, este reparto que se está facendo non ten comparación coas fusións que tiveron lugar no século XX en Galiza. 19, entre elas a de Bouzas, Lavadores, Oza, Canedo. A propaganda de Feijóo case sempre exaxera a realidade da parálise municipal para distraer dos problemas de financiamento dos concellos e do sector público que pagan os pratos rotos da débeda privada da banca e dos evasores saqueadores fiscais que aniñaron o carón do PP. As fusións non son máis que outro debate trampa para distraer. Calquera análisis seria das pretensións da Xunta sobre a reformulación da administración local deixa en evidencia que a dispersión poboacional acentuaríase aumentar a área territorial que terían que atender os novos concellos. En Galiza, o sobrecusto que para a prestación dos servicios públicos supón o fenómeno da dispersión poboacional non se corrixen polo feito de que eses servicios sexan prestados por municipios máis grandes cos actuais tras un eventual proceso de ordenación do mapa municipal que, por certo, nin o hai nin se lle agarda. Agora ben, calquera mente mínimamente amueblada propoñeríase fórmulas de colaboración e cooperación entre concellos, mantendo a administración de proximidade. O Partido Popular marcou por lei dende Madrid que canto máis lonxe este a administración da xente, mellor, comprometendo seriamente a xestión dos servicios municipais dos concellos de menos de 20.000 habitantes, os máis dispersos, unha medida especialmente lesiva para Galiza, onde son un total de 293 os concellos con menos de 20.000 habitantes, o 93% do total. Polo tanto, unha medida que acabou coa autonomía local en Galiza para facela dependente de un ente tan antidemocrático como a Deputación. Con vostedes no goberno, Rajoy reforzou o papel das diputacións e estas institucións obsoletas, no canto de desaparecer, pasan da simple cooperación á prestación directa das servicios á cidadanía en concellos intervidos. O Partido Popular é plenamente consciente do desmantelamento que está facendo o sector público co único fin de introducir a xestión de grandes corporacións. Un último nicho de mercado para seus amigos que se afanan en preparar para o saqueo os servicios sociais locais, os servizos de auga, lixo, iluminación, viais, etc. Na suba do canon de Sogama temos o exemplo. Non lle deron as entidades locais nin siquiera a oportunidade de seren oídas en esa decisión. Eu non sei se este é o futuro que lles agarda aos veciños e veciñas dos concellos de menos de 20.000 habitantes que prepara o Partido Popular. Unha última pregunta antes de rematar. As cuestións relativas ás parroquias ou comarcas non se tratan na Xunta? Ou están agardando a que dende Madrid lles dean permiso para tratar estos asuntos? Porque realmente Galiza se atén unha estrutura organizativa que dá resposta a todas as necesidades e necesidade de promocionar e de forzar a fusión de concellos. Temos áreas metropolitanas, temos comarcas naturais que poden funcionar como entes coordinados que dean resposta ás necesidades da cidadanía, mantendo a administración local,
preto dos cidadáns, non afastándoos delos. En conclusión, o goberno de Feijóo non pode rectificarse a unha deriva irracional na que está metida cando afronta a reestruturación local. A cidadanía expresou o seu descontento nas urnas e está abertas as portas a unha nova etapa de cambio tamén para os concellos. Señoras e señores do Partido Popular, estamos no futuro. Hai un cambio en marcha que vai moito máis alá da simple campaña electoral. Hai un cambio que nos leva tamén a pensar en outra organización para Galiza, nunha organización sin diputacións, nunha organización en función das comarcas naturais. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señora Martínez. Grupo Parlamentario de Alternativa Galega de Esquerda, señor Ron.